Ola de novo, bacalores. Somos Inés e Mario. Grazas á vosa axuda, en novembro do ano pasado conseguimos adquirir o terreo definitivo para os animais. E aquí estamos agora mesmo. Pero agora necesitamos vos de novo. Temos que construir as instalacións para que os animais puidan vivir aquí de forma definitiva, para que poidamos mudarnos canto antes. Non podemos pasar outro inverno nas instalacións antigas. Na nosa web Un Corazón para a Bacaloura, que xa coñecedes, poderedes ver o desglose das diferentes instalacións que necesitamos para que os máis de 300 animais que viven agora mesmo no santuario poidan ter aquí un fogar. Tamén podedes ver as diferentes formas de colaborar. Necesitamos 20.000 corazóns para facelo posible. Cada corazón ten un custe de 5 euros e xa podedes adquirilos na nosa web da campaña uncorazonparabacaloura.com. Ao longo da campaña iremos vos desvelando outros xeitos de axudar. Se ademais vos ocorre calquera tipo de colaboración ou evento que poidades facer para axudar de forma máis activa na campaña, non dubidedes en contactar con nós. Necesitamos 20.000 corazóns que latesen xunto ao noso. Úneste?